Bien, boas tardes a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario. Asunto da convocatoria, parte resolutiva, aprobación da acta da sesión anterior. Alguna cousa que objetar? Nada. Vale, votos a favor? Unanimidade. Asunto número 2, expediente do programa de apoio ao Centro de Protección da Muller. Bien, como xa víamos xa no pleno anterior, xa aprobado. Considerando todo o anterior, propónse ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, facultar á señora alcaldesa ou alcaldesa alcaldesa presidenta do Concello de Burela, doña María del Carmen López Moreno, como representante con poderes suficientes para cumprir con todas as obrigas que como entidade beneficiaria corresponden á agrupación dos concellos de Burela, Alfoz e o Valadouro, e que actuará como coordinadora, interlocutora, preceptora e xustificadora da axuda. Segundo, que o Concello de Burela execute a actuación obxecto de subvención. Terceiro, que o Concello de Burela perciba e xustifique a totalidade dos fondos. Cuarto, que o Concello do Valadouro asume o compromiso solidario de responsabilidade, execución e aplicación da subvención. Quinto, que o Concello do Valadouro asume o compromiso solidario de non disolver a agrupación hasta que transcorra o plazo de prescripción previsto nos artículos 35 e 63 da Lei 9/2007, do 13 de xunio, de subvencións de Galicia ou o que proceda en aplicación da normativa comunitaria, quedando obrigado solidariamente ao cumprimento das obrigas que deriven do cumprimento da subvención. E, por último, sexto, os acordos anteriores considéranse efectivos para o exercicio 2025. Se xa algo xa das, temos que votarlo tamén, non? Sí. Alguén ten que obxetar alguma cousa? Nada. Bien, votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Bien. Asunto número 3. Expediente de desafectación da Escola Unitaria de Vilacampa. Bueno, a desafectación xa se había feito, entonces trátase de tomar os seguintes acordos. Primeiro, alterar definitivamente a cualificación xurídica do edificio público escolar de dominio público da Escola Unitaria de Vilacampa, pasando a ser un ben de dominio público a un ben de carácter patrimonial. Segundo, realizar o acto de recepción formal do ben inmoble que foi desafectado, de conformidade co artículo 8.3 do Regulamento de Bens das entidades locais. Terceiro, anotar no libro Inventario de Bens da Corporación a alteración da cualificación xurídica que sufreu o ben inmoble e solicitar ao rexistro da propiedade que proceda a deixar constancia deste cambio mediante os correspondentes asentos ou anotacións rexistrais necesarias. Cuarto, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia de Lugo, no tabeiro de anuncios físico e electrónico e no portal de transparencia. Se ten algo que obxectar referente a isto? Non, estamos totalmente a favor, xa no seu momento, cando se levou a pleno, pois además foi aprobado por unanimidade, además coa presencia nese momento dos veciños de Vilacampa, e, bueno, además, querernos
cumplen os requisitos todos para que se poida dar esa desafección e, por lo tanto, estamos a favor igual que estábamos nos plenos anteriores. Parte do BNA. Sí, nosotros tamén estamos a favor que quen mellor pode gestionar e quen mellor pode saber as necesidades da escola na máis de Vilacampa, na máis que os veciños de Vilacampa, que les vanlle dar uso, unha instalación que les poden quitar proveito. Estamos totalmente de acordo en que traspasarla a eles. Sobre todo porque a escola de Vilacampa, se non se mira dela, vai caer. En este caso, os veciños van a aportar os fondos que teñen para restaurala. Pareceme que de admirar que les queran volver a ter esa escuela andando, ainda que seña para fines sociales. Moi ben, pois, votos a favor. Unanimidade. Seguimos. Asunto número 4, expediente 2015-2025, recoñecemento extrajudicial de créditos. Bien, isto trátase de as facturas que quedaron pendientes do exercicio anterior. Por lo anteriormente exposto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o recoñecemento dos créditos das facturas incluídas na memoria da Alcaldía de data 27 de febreiro de 2025 e ascenden a súa totalidade a cantidade de 148.889,47 euros. Segundo, aplicar con cargo ao orzamento do exercicio 22 prorrogado para o exercicio de 2025 os correspondentes abonos. Teñen todos ustedes as facturas que son nesa página. Se alguén ten algo que objetar. Nos gustaría ter unha copia de cada unha delas, piderémoslo en tempo e forma. Unha dúda que temos aquí en relación a quen é Ideas de Bolina? Ideas de Bolina, que é unha empresa? É unha empresa que leva o servicio de madrugadores, OES, o gimnasio, as escolas deportivas. Houve un cambio de nombre por de Servi Plus, vale. Que nos chamou un pouco a atención o nombre, porque además nosotros, eu estando, non estaba... Bueno, non me sonou, non vira ninguna factura destas. Bueno, vamos a querer copia destas facturas. Inicialmente, bueno, pues votamos a favor, porque evidentemente os reconhecementos dos servicios dados polas empresas, pois hai que facerlos e debense pagar. Pero, bueno, que gustaríanos ter copia. Non sei se quere que lle pidamos por escrito ou simplemente pedindo no pleno. Mellor por escrito. Mellor por escrito, pois xa lle pedimos ahora. Señor Chao. Sí, nosotros tamén vamos votar a favor, pero voto aquí en falta unha factura que se está debedendo do anterior goberno, porque o Concello de Valadouro sempre tuvo fama de bon pagador e de que pagábamos as facturas en conta xa co anterior, e o anterior máis alcalde, como foi Eulogio Sampaio, tamén de que éramos moi bons pagadores. E agora estamos vendo unha factura a escavacións cortiñas do Pereiro, de abrir aí un camiño que estaba trancado, aquí na vexo aquí. Na vexo aquí, pensei que iba a vir aquí, porque a factura non é moi grande, que son 2.000 euros. Tampouco non é moi grande, o camiño estaba trancado, pode dar fe del os traballadores do Concello que intentaron limpar ca maquinaria do Concello e non puideron. O camiño ven desde Vilacampa hacia Santa Cruz, ali donde vivía Pepe. Vexo que non ve aquí. Nosotros vamos votar a favor, pero parecenos unha desidia non pagarle a xente que fai o traballo. Usted sabe perfectamente por que non aparece aquí. Non sei, non. Aquí aparecen todas as facturas que legalmente, pois, tiñan toda a documentación. Ilegales Se non, me deixa porque falar, había partida para facer ese traballo. non ten que ver con esa partida. Para Para facer unha obra, o primeiro que ten que ter usted a parte da partida,
é unha memoria, é o permiso de auga de Galicia que estaba ao pé do río. Unha obra de desatrancar un camiño de 2.000 euros. Unha obra de 2.000 euros como se é de 600 euros. Para que você non lle dá a gana de Como pagar. se é de 600 euros. Non lle dá a gana de pagar, ela paga, pero é 2.000 euros. A mí non me... 2.000 euros. A mí non me dá... 2.000 euros estenlle usted sin pagar. Eu non. Non, o Concello de Valadouro. Usted que non lle... As facturas que están legales Non sei, están pagas. mandei certificar ao arquitecto municipal, non sei se foi. O arquitecto municipal dixo a usted que esa obra non se podía facer, onde a fora Non. E non lle fixo caso. Non era obra, E non lle fixo caso. é desatrancar un E non camiño. lle fixo caso. Non seña usted mentiroso, é desatrancar, ali non se fixo obra nova ninguna. Non. Non se fixo obra nova ninguna. Sigo lle dicindo o mesmo, cando usted, ou se non, faiga usted un escrito firmando o responsable Non disso. teño hora que escrito que a tempo pasado non lle pode fazer, eu non son naide para facer escrito, eu non estou no goberno, non lle vou facer escrito ningún, usted ten os técnicos municipales e o personal do Concello que están aí, que lle poden certificar se desatrancou o camiño ou non. Vale, pois os técnicos municipales dixeron que non iban ali a nada. Porque se o avisaran, usted ben avisado. Sí. Punto. E as facturas, tanto para firmalas a intervención como para firmalas eu, teñen que ter a documentación. Pero é desatrancar un camiño, non é abrir obra ningún, é desatrancar un camiño que non se podía pasar por ele. Que non se podía pasar por ele. É desatrancar un camiño que a máquina municipal, pode preguntar usted aos traballadores municipales, foi para ali e non puido facer o traballo. Algo máis? Non, Usted está deixando quedar mal o Concello de Valadouro, que tiña tan boa reputación, que está deixando quedar mal usted. O Concello non. Sí, por non pagar as facturas. Non. Por non pagar 2.000 euros. Non. Mira, o señor secretario pode dicir o que se necesita para pagar unha factura desa. Sí. Xa non que yo diga. Sí. Unha memoria. Unha memoria para ir desatrancar un camiño. Para ir desatrancar un camiño, unha memoria con 2.000 euros. Como se non 600, Eduardo? Veña. Había un incendio non se podía pasar. Se había un incendio non se podía pasar. Se baixa a auga, para a súa información, baixa a auga de Santa Cruz por medio do camiño abaixo, que foi, ao mellor, foi unha das causas do derrumbe. E non se podía pasar polo camiño. E había cartos nesa partida de obras. Bueno. Pero os cartos... Paga de deixos de... Non. O señor se dixe inventar, que non vai cobrar. Mentre que tiña eso así, non. Xa eu dixo. É así. Ben, algo máis que dicir? Vale, temos que votar... Ben, votos a favor da... Eu estou de acordo con perdón. que o gasto se realice. Eu estou de acordo con que se paguen estas facturas porque además cando a xente fai un traballo, pois o lógico que se lle pague. Entonces, si son necesarios estos cartos, desde logo que eu estou a favor de que se pague. Non entende ben o que dixo. Que estou de acordo que se paguen estas facturas e que vou a votar a favor de que se paguen todas elas e que este caso, sí. As que están aquí. Sí que se paguen estas facturas, sí. Bien, pues, votos a favor? Unanimidade. Perdón que non me di en cuenta de... Nada, non se preocupe. Zarzouse aí. Vamos a ver. Asunto número 5, dación de contas da resolución da alcaldía. Dase conta das resolucións da alcaldía recollidas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes deste Concello a partir da última da que se deu conta, número 725/2024 e 30/12/2024, conforme recolle na acta da sesión do 7 de xaneiro de 2025, e que son as comprendidas entre as seguintes. Resolución número 726/2024, de 30/12/2024, e resolución número 146/2025, de 27/2/2025. Todas elas atópanse a disposición e poden ser consultadas no libro de decretos
do xestor electrónico de expedientes. Bien. Asunto número 6, informes de alcaldía. Informe da alcaldía sobre o legado de dona Gemma Fernández Sampaio. Expediente por parte da alcaldía infórmase que segundo o testamento número 696 asignado ás 15 horas e 43 minutos do día 3 de diciembre de 2023 ante a notaría de Mondoñedo, dona María Eira Rodríguez, por parte de dona Gemma Fernández Sampaio, se legou ao Concello do Valadouro a seguinte propiedade local con referencia catastral, moitos números, situado na rúa José Antonio Freire González 9, Ferreira 2770, o Valadouro, Lugo, finca registral número 1034/1 de Valadouro, do registro da propiedade de Mondoñedo. Bien, estes son os baixos das viviendas de protección oficial que están en frente, ali ao lado da rotonda, en frente da casa de Eulogio. E o único que sei desto é que Eulogio había deixado dito que se non se vendían a morte deles os dous, pois que se cederan ao Concello. Son os baixos de 1000 metros cuadrados. Este é un informe. Informe da alcaldía sobre a modificación puntual das normas subsidiarias do Concello de Valadouro. Este é referente ao Camiño da Cruz, que mandounos Senén ou Senén de como está na actualidade. Parece ser que hai dous informes favorables ao que se pideu, o que pidemos os políticos, e máis outro non sei quen foi, porque iso non contestou ainda, e un que non, que creo que é o de Marrón, que é favorable a medias, non máis. Pero, bueno, o que mandaron foi este informe de como estaba de momento o tema. Mediante o acordo plenario do día 14 de febreiro do ano 2022, apróbase inicialmente a modificación puntual número 2 das normas subsidiarias de planeamento do Concello do Valadouro. Iníciase un período de información pública de 2 meses a partir do día seguinte da súa publicación no DOGA, tendo lugar esta última o 17 de marzo de 2022. Por outra banda, durante o período de alegacións, recíbese 2 alegacións e ata a data do presente informe, os informes sectoriais de Dirección Xeral de Patrimonio Cultural do Instituto de Estudios do Territorio, de Augas de Galicia, Protección Civil e da Axencia Galega de Infraestructuras. Actualmente o equipo redactor atópase en fase de redacción do documento de aprobación provisional para retransmitilo ao Pleno Municipal para a súa tramitación, coas modificacións que resulten oportunas sobre o documento de aprobación inicial, derivadas das consideracións recibidas nos informes e alegacións. Unha vez entregada no Concello a documentación para a aprobación provisional, o Concello deberá levala a pleno xunto co informe xurídico técnico recollido no artículo 144 do Reglamento da Lei do Solo de Galicia. Logo do informe dos servicios xurídicos e técnicos municipales respecto da integridade documental do expediente, das actuacións administrativas realizadas e da conformidade do plan coa legislación vixente, o Concello aprobará provisionalmente o contido do plan coas modificacións que sexan pertinentes. O expediente completo, debidamente diligenciado, será remitido á Consellería competente en materia de urbanismo. Bueno, frente a este informe, non sei se alguén ten algo que alegar ou que preguntar. Bueno, iso é o que se había falado un pouco na reunión que se había feito para resolver as alegacións.
para darlle un pouco a salida para o tema da continuidade do Camiño da Cruz, porque estaba pendiente de contestar as alegacións, e o que se fixo foi esa contestación. Como ben dice, creo que está pendiente todavía, non? Porque hai unha das fincas pois non está recollida de todo a alegación que, bueno, que a reclamación que estaba feita, non? Ou Sí. creo que era algo así. Entonces, bueno, por noso parte parecenos importante seguir dándolle adiante. O ideal non é só o que quede no papel, sino que vaya adiante, non? Que é o que se estaba buscando, que se poida abrir dunha vez e que se teñan todos os permisos pertinentes e que haya financiación pertinente para poder facer o Camiño da Cruz, que é iso que no papel todo pode estar, pero o ideal é que salga adiante. Entón, agora que todo fluye e todo é maravilloso e todo vai haber moita colaboración, pois esperemos que salga adiante. Nós sempre vamos a estar a favor de que se busque financiación e de que salga adiante, é dicir, de que se poida facer ese proxecto, vale? Así, Sí, ¿no? se Benega ten algo que decir. No, estamos totalmente de acuerdo. María José, si que o mío ten algo que decir. Sí, porque o único que espero é que Senén Prieto, que desde a reunión que tuvo con nosotros xa quedou en que iba a contestar ás alegacións naquel momento, e fai moitos meses, pois que se poña as pilas dunha vez e que faiga o seu traballo, porque desde logo no momento en que estuve eu mirou para outro lado e non fixo nada de nada. Desde a reunión hasta a día de hoxe que falou con usted non fixo nada, porque as alegacións xa quedaron resoltas aquel día. O sea que podía haberse dado a contestación en poucas semanas e están todavía sin contestar. Entón, eu espero que desde Senén Prieto tomen outra determinación que non tomaron naquel momento. Só lo pido eso. Unha das contestacións que deu é que non- estaba paralizado porque alguén lle dixo que o paralizara. Desde logo non eu, eu dinlle a orden directamente arriba están todos os concelleiros de testigos de que se contestaran as alegacións xa. Desde logo, quen lle deu a orden de que paralizara non foi a señora alcaldesa daquel momento. Non vou lembrar máis. Non poseu, non, Podo xurar encima dunha Biblia. Bien. Si o sabe, debería nombrar. Eu creo que sí, que se diga quen, porque a mí As estas cousas cosas de claras mirar é o titular espeso. quen era aquí da alcaldesa. Non vai que dicir. Está Era justo. usted, a alcaldesa era usted. No. Eu ao contrario, dinlle a orden contraria arriba, na reunión. Non vamos meter máis Sí, no. bueno, eu teño moi claro. Informe da alcaldía sobre a reclamación de vallas do Concello de Muras. Por parte da alcaldía infórmase que o día 26 de febreiro de 2025 tuvo entrada neste Concello un escrito do Concello de Muras co seguinte contido: vista a solicitude de don Eduardo Chao González como Concelleiro de Cultura, Obras, Normalización Lingüística e Medio Rural do Concello de Valadouro, con entrada na Oficina Central de Registro deste Concello 2023 E-ERC43, data 12 de 1 de 2023, no que, por mor da celebración de feiras no Valadouro, os días 4 e 18, e non dispoñendo de vallas teleras, gandeiras, solicita as que pusee o Concello de Muras facéndose cargo do transporte de ida e volta, así como a reposición en caso de resultar danadas. Visto que en data 25 de 1 de 2023, con registro de salida tal, se dá resposta accedendo ao solicitado non existindo ningún inconveniente, comunicando verbalmente por parte do personal do Concello de Valadouro que logo de celebradas as feiras se produceu o afundimento da carpa onde estaban almacenadas as teleiras propiedade do Concello de Muras. 28 delas quedaron inservibles. Visto que se procedeu á devolución das restantes teleiras, pero non destas 28 do párrafo anterior, e ante a necesidade das mesmas para outros eventos na localidade e polo que se solicita a devolución das mesmas a maior brevedade posible, segundo comprometeran no seu escrito de petición, asignado digitalmente na data que figura á marxe, o alcalde Manuel Requeijo Arnejo.
Na data actual é imposible dar resposta por parte desta alcaldía á petición do Concello de Muras debido a que no pleno ordinario celebrado o día 7 de xaneiro de 2025 se lle encoou ao veciño do grupo municipal do BNG, señor Chao González, que había recibido unha chamada do alcalde do Concello de Muras reclamando unhas vallas que se prestaran para as feiras de gando no Valadouro, e que o máis axeitado era que polo señor Chao se fixera un informe no que precisara as medidas das vallas e a súa cantidade, pero a día de hoxe non se recibeu o informe solicitado. Por todo o indicado, ístase novamente ao señor Chao González para que presente o informe solicitado e así poder atender a petición do alcalde do Concello de Muras. Vou entregar a petición é máis a concesión do alcalde, o escrito que nos concediu o alcalde de Muras. Non teño que fazer informe ningún. Isto é a petición que fixemos nosotros e isto é que nos concedeu o alcalde de Muras. Sí, isto xa o teño. Pois iso é... Pero, onde están as vallas? As vallas, que para ver onde están? As vallas están que rouban. Séntese no sitio. Séntese no sitio, non quero que vote fora. Séntese no sitio. Séntese no sitio. Pois traéramos a copia da denuncia da Guardia Civil e máis o informe seu. Isto xa o teño eu. Que o sabe María José. Pero tráigama, eu non teño que pedila. Ten aí o papel. Tráigama. Non lle dían máis voltas ás vallas. Se queren volver, volvellas. Pero onde estamos? Foi todo feito legalmente. Pero onde están as vallas? Foi feito todo legalmente. Hai unha denuncia na Guardia Civil e usted ben o sabe. Pois tráigama. Bueno, hai unha denuncia, xa lle traerei mañá. Pois por iso. Hai unha denuncia na Guardia Civil de que é roubar. Está aí María José que o pode certificar, sí ou non? Sí, que roubaron excepto unha. Vale. Pero tamén seña pagadora, pague o de excavación e paga as mallas. Señor pagador, non deixe quedar malo ao Concello do Valadouro. Que está dicindo este señor. Que coste en acta. Non deixe quedar malo ao Concello do Valadouro. Darei Valadouro. usted o do pagador, verá. Verá como lle vou dar eu o do pagador a usted. Has de acordar do que dixo. A seguinte, isto, retire, porque isto xa o teño. Bueno, pois sabe que foron pedidas. Bueno, xa o sei. Claro, xa o sei que foron pedidas, e máis, xa sei que usted quedou no pleno anterior de pasar esa copia. Eu agora non lle fazer informe ningún. Vale. Pois xa lle pedirán, que eu mentres que non tiña non lles vou pedir. Iso pode ter seguir. A nosotros parecenos... Non tengo opinión sobre isto, é unha cousa entre o señor Chao e máis iso. Home, pero estamos nun pleno ordinario que os... Non teñen ustedes a palabra sobre isto. Moi bien, estamos colaboradores, dialogantes, es dicir, é tan fácil, xa sei que nos vai quitar a palabra, pero é tan fácil, é dicir, é obligación entre concellos. Isto non é un tema nin usted, nin o señor Chao, nin eu, nin María José Fernández, é un tema entre concellos, pero que é un tema incluso de mínima colaboración. Voulle contestar, vamos a ver, como se van volver as vallas, como se van comprar unhas vallas sen un informe do técnico para poder comprar as vallas. Dígame usted. Pero o señor non é o técnico, Eduardo Chao non é técnico. É dicir, usted ten un... Pero o señor Chao ten que traer un informe de conforme pideu as vallas. Eu personalmente... Iso foi de que as pideu, pero non de que se estropearon. E cando tiña ese informe, e máis tiña a copia. Eu creo que usted sabe que ahora mismo está cunha enquina. Non. Que ela sabe que está cunha enquina e eu creo que non lle leva absolutamente nada. Non. É dicir, hai compromiso entre concellos porque o señor Chao, esperemos que non, pero morre mañá, e non vai vir desde outro mundo o señor Chao facer un informe. É dicir, as institucións son as institucións e as persoas que a representan en todo momento son esas persoas, pero queda a institución. Te está deixando quedar mal ao Concello do Valadouro. Non, quen está quedando mal é usted, non o Concello do Valadouro. O Concello do Valadouro non ten problema ningún. Bien, o seguinte informe que traemos aquí... E se non se fía, ten aí a María José Fernández,
que, é dicir, era alcaldesa que utilizou tamén as vallas, supoño que unha actividade, e que sabía que tal, e que ademais estou segura, porque eu momento aí o tema da denuncia, Esas vallas non as puiden usar porque esas vallas estaban dañadas. Esas eran as vallas que foron dañadas no pero quero dicir que esas vallas, pero que no mercado de primavera utilizáronse vallas, para actividades utilizáronse vallas, eu non sei se eran as dañadas ou non as dañadas. A cuestión é que era, é dicir, que hai un compromiso co Concello de Muras, que creo que hai que cumplir e hai que ser institucional co Concello de Muras, independientemente de inquina que teñamos aquí uns con outros, creo eu. Que hai que ser razonable. O que hai que ter é para o técnico certificar de que son esas vallas, porque incluso eu penso que non están nin de acordo das vallas que son. Estes agora dicen 28, antes dixeronse 25. Unha quedou na esplanada, foi a única que quedou. Quedaron dúas que na roupa. E falouse dunhas vídeos, dunhas imágenes de alguén levándoas, de tal, de que a Guardia Civil metida, non se falou. Entonces, bueno, eu creo que estamos falando, nin que estuveramos falando dun tema que parece que foi na Luna. Na Luna non foi, foi aquí. Non nos quero volver. E os concellos nosotros cando nos prestamos os puestos, cando prestábamos os puestos do mercado de primavera aos máis concellos, desvolvíancho sempre correctamente. Todos. E nosotros na anterior legislatura tamén, se nos rompían, tamén nos devolvían. Onde están as vallas para volverlas? Como non están as vallas? Estou dicindo que roubaron. Pois se roubaron, traigan usted Pero hai unha denuncia. Hai unha denuncia. Pois vaya usted ao cuartel e traigan a denuncia. Claro, no pleno anterior xa dixo que traían a trouxo. As vallas foron pedidas. Pero traigan usted a denuncia, e depois xa pediremos as vallas e mandamos, non hai problema ningún. É de todos conocidos que saleu na prensa que É mesmo que saleu na prensa. É o roubo das vallas. É de todos conocidos. Tanto o señor secretario, tanto o señor secretario, saleu na prensa e saleu en todos os lados. Non se veña facendo usted de novo que non sabe onde están as vallas. necesítanse papeles, non a súa Non palabra. veña usted dicindo que non sabe onde están as vallas, que é de todos conocidos, saleu na prensa. Sí, xa o sei, que a roubaron, dice. Vale, pero tráigame o justificante que a roubaron. E tan pronto traiga, mire, se o trouxera xa no pleno anterior xa estaban as vallas en muros. Voulle facer agora un informe aí das vallas. Ten aí as peticións, e ten aí a concesión delas por parte de Muras, e hai unha denuncia. Usted siga turrando. Vamos a ver, cal era outra? Durante os meses de xaneiro a xunio de 2024 estivemos a organizar o festival. Estes son os do Valadouro Rock, que veñen reclamando aquí algo que usted lles prometeu. Durante os meses de xaneiro a xuño de 2024 estivemos organizando o Festival Valadouro Rock, que se celebrou na Plaza Concepción Arenal. Durante estes meses, a organización da asociación e do festival estuvo en contacto co concelleiro do Goberno Municipal, o señor Eduardo Chao. Nas múltiples reunións que a organización do festival tivo co señor concelleiro Eduardo Chao, solicitouse a axuda económica para a realización do festival por parte da Concellería de Cultura. O señor concelleiro Eduardo Chao prometeunos a axuda económica de 4.500 euros, IVA incluído, para o pago do escenario, son e luces. Por motivos alleos a nós e por indicacións do señor concelleiro, non fixemos ningún tipo de solicitude, pero a promesa seguía en pé e animouse a continuar co festival, indicándonos que se nos iba a pagar o prometido. O festival realizouse en tempo e forma, habendo cumprido pola nosa parte con todos e cada un dos requisitos que legalmente se nos requería, ademais dos que o Concello do Obradoiro nos implementou. Limpeza do recinto, recollida do evento o antes posible para a normal uso das persoas. O festival realizouse un sábado, o domingo estaba todo recollido e limpio, agás as estruturas como a carpa, a andamiaxe que as empresas viñan desmontando o lunes, polo que nós cumplimos ao 100% como anteriormente se comenta. Posteriormente, por temas internos do goberno local, hubo uns cambios de alcalde e de concelleiros, e o señor Eduardo Chao
deixou de ser concelleiro de Cultura, polo cual a Asociación Cultural Valadouro Rock solicita que se materialice a promesa do anterior concelleiro, o señor Eduardo Chao, promesa que nos foi repetida en innumerables ocasións. O impago da cantidade anteriormente citada está a acarrear problemas económicos nas contas da Asociación Cultural Valadouro Rock e xa perxudicou na realización ou segunda edición do festival. Pedimos encarecidamente que se solucione esta situación, poñendo por diante que a Asociación Valadouro Rock está disposta a facer os trámites burocráticos que señan necesarios para facilitar dito trámite. Non sei se usted ten algo que dicir referente a isto. Eles ben claro dicen aquí... Podo falar? Sí, un momento. Eles ben claro dicen aquí que usted lles dixo que non solicitaran nada que non facía falta. Como? Non lle entendi. Díxome a mí agora. Que usted lles dixo que non facía falta que solicitaran nada, que bastaba con a súa palabra. No. Eso non é así. Ese é o que dice aquí. Sí. Bueno, o que dice aí pode dicir moito, aí tamén pon unha cifra, esa cifra eu dixenlles que lles íbamos a axudar, que non lles podía dar unha cifra, nin que non podíamos, porque xa non tiñamos personal administrativo a facer ningún convenio, porque estaba a señora secretaria de baixa, era a primeira vez, non lles podía firmar nada, porque era a primeira vez, non tiñamos nos presupostos partida para esa, nin sabía como iban quedar. Según quedaran os presupostos que había para festas, pois, daríalles unha axuda. Usted, se quere darela, podella dar, porque usted tamén estuvo co outro representante, co delegado do Partido Popular presentando o Valadouro Rock na Casa da Cultura. Sí, tamén lle deu de protección. Quero acordar, pero eles aí están falando do Concello de Valadouro, que non están falando da Xunta de Galicia nin da Diputación. Están falando do Concello de Valadouro. Eu prometinlles que sabía dar algo se quedaba na partida de festas. Usted sabería se quedou ou se non. Eu transmitín o que eles me pasaron. O seguinte punto é rogos e preguntas. Temos nosotros unha moción aquí, unha moción por urgencia. Que moción? Non, díganos cal é a moción, porque... A moción é para a restauración para que se volvan a celebrar a Feira de Razas Autóctonas. É urxencia, voulle a dicir agora, a urxencia é que consideramos que o sector gandeiro é un pilar importante na economía do Valadouro. A Feira de Razas Autóctonas era unha axuda para o tema do sector agrogandeiro. A urxencia é porque hai unha orde, se leu no DOGA, unha orde do 23 de decembro de 2024, que había unha concesión de axudas para facer certames gandeiros por parte da Xunta de Galicia. Ahora que o Partido Popular está gobernando aquí en Ferreira de Valadouro, poderá conseguir esa subvención, e non queremos que se acaben os cartos nos outros lados antes de ter nosotros a feira feita, ou e usted tamén estará cos presupostos, e creeremos que creará unha partida para a celebración das feiras. Esa é a urxencia. Termino. Sí. En primeiro lugar, usted tuvo tempo. Usted tuvo tempo de meter esta subvención sin vir a da Xunta de saleu da... A nosotros non nos parece urxente, por lo tanto vamos votar en contra da urxencia.
Votos a favor da ausencia. Votos en contra. Bien. A mí me parece urxente, porque se o mes gandeiro era febreiro, xa me dirás daqui a febreiro se non nos dá tempo a presentar isto. A axuda vais acabar cando é unha subvención, cando acabe a Xunta de Galicia, se non temos a solicitud feita nós, pois non podemos facer a feira, María José. Eu, cando era alcaldesa, xa falei con vostede varias veces de que a feira gandeira justamente non me parecía unha inversión adecuada para os fondos que tiñamos no Concello, porque implicaba que parte dos fondos eran nosos. Justamente, invertíamos, era unha inversión moi grande para moi pouca xente que asistía. E encima, os gandeiros tiñamos que estar cotizando para que viñeran. Eso é a súa opinión. É a miña opinión, e incluso cando a presente xa lle digo que hubo votar en contra de que se volva a celebrar esta feira gandeira e que se invirta nela. A feira gandeira de febreiro tiñase, xa yo digo agora para que non... Está no seu dereito a votar en contra, xa yo digo, pero xa yo digo agora, para ustedes presente que me parece ben que igual o PP a gandeira é un pilar moi importante. A feira do 2 de febreiro estaba celebrada en sentido de que a xente pois viña a Ferreira porque se acababa de celebrar a matanza do cocho e sobre todo estaba vinculada con adquirir os cochiños pequeniños para criar para o ano seguinte. Eso pode yo preguntar a persoas maiores que todavía viven en Valadouro. Entonces, realmente a feira tal e como está planteada ahora mismo é unha inversión enorme de cartos do cual a maior parte é subvencionada por as institucións. Era un apoio, tiñamos xa un privilegio, un prestigio na provincia. Que prestigio, Eduardo, por favor, que si teníamos que pagarlle, pagábamos o premio ao que traía as cabras para que as trouxera, o da galiña de Mos para que trouxera a galiña de Mos, era todo unha cotización. Vamos a ser realistas. Eu xa yo dixen a vostede moitas veces. Todo en festas, María José. A verdade é que celebrou usted un mercado da primavera rompedor o ano pasado. Pois eu estou moi orgullosa. Sobre celebración de eventos, usted fixo moi ben, fixo un mercado de primavera rompedor o ano pasado. Pois eu estou moi orgullosa dos mercados de primavera que fixen o ano pasado e das outras veces que fui concelleira. Desde logo. Será que non había onde comer en Ferreira? Onde comer en Ferreira, exactamente. Pero usted ten unha casa preciosa onde comer, que aquel día non estaría pechada, digo eu. Non sei, igual aquel día pecharon a porta da casa. É moi triste, que me veña ahora con isto. Eu xa lle digo, pode presentar a moción cando queira. Eu teño moi claro. Claro, lle vou preguntar a usted. A mí non me pregunte nada, Dios me libre. Non se preocupe. Referente á feira, pois, nós tampouco vamos a facer porque parece-nos demasiado gasto. Además, xa solamente cas vallas, xa pagar as vallas xa manda narices. Entonces non vamos dedicar o diñeiro a outras cousas. Subiron ben as vallas, non é que subiran, pero é que non se pode pagar 6.000 euros por colocacións. Non son eso. Non se pode falar. Sí, pero espere cando termine eu. Eu estou falando da colocación das vallas, que hai dúas facturas de colocación das vallas case 6.000 euros, que eu trouxe nas... Do cual non se nos deu explicación tampouco ainda. Ten usted a palabra. Bueno, nós creemos que a feira é importante, non? A parte, somos un ayuntamiento, un concello gandeira, a maioría, que parte da xente, ao mellor dos que estamos sentados aquí na mesa, nos parezca que non, pero sí que somos. Entón, bueno, que buscaran outras formas, ou que non quixeran gastar tanto, ou... Bueno, pero que sí que seguiran facendo. Non xa rotundamente dicir que non, xa que porque foron caras as vallas, pois busquen a forma de montalas ou de outra forma, ou... Pero sí que non me parece, se é a contestación de que lle dice Eduardo a María José, tanto dá razón. Non me parece normal meter 30.000 euros tampouco no mercado de primavera e parar de fazer as feiras de repente. Non lle vexo máis productividade ao mercado que ás feiras, pero bueno, claro, cada un veo da súa forma. Nós, eu creo que creemos que é importante facelas. Fixéronse, que busquen outro formato, ou nós tamén se fixéramos, pois, variaríamos algo ou non, pero parecenos importante. Sobre todo que é a única feira é un dos, perdón, é un dos do que temos na industria aquí é pequeno, a que temos aquí en Valadouro.
a parte do Concello. Entonces, creo que é unha cousa para fomentar importante. Que a feira non iba a medrar, e sobre todo se lle teñen que pagar á xente para que traiga as vacas e que traiga iso, entonces a feira é cativa. Pero isto podía buscar outro formato. Isto podía buscar outro formato. É o único formato que vamos facer, é a única feira que hai no Valadouro de sempre, porque xa meu bisabuelo xa dicía, xa falaba da Feira do Santo Domingo. Sí. Entonces vamos intentar potenciar un pouco esa feira. Unha cousa non quita a outra. Pero facer a feira en Ferreira, polo menos mentre que teñamos nós, non se vai facer. Unha cousa non quita a outra. Así de claro. Vale. Alguna pregunta? Nada, vou a votar en contra da urgencia, porque non... Xa votaste. Xa votamos. Vamos a votar dos veces. Bien, rogo se preguntas. Por parte do... Bueno, queríamos saber como, bueno, vemos que as obras do Concello, esta é unha obra que está era do Plan Único do 2023, como está para rematar? Son anos que tiña que estar justificada en noviembre, non? Entendemos que vai estar antes, non? Que vai estar rematada antes. Sí. Bueno, non sei se lo vais un pouco que falta pintar e... Non mirei, pero... Falta pintar e poñer as dúas portas que... as principales, senón o resto está todo. Poden seguir, que está aberto hoxe. Sí. Había unha subvención solicitada por Protección Civil cando estaba eu sobre un tema, bueno, había especialmente a agrupación de Protección Civil con a cabeza con Anxo Pernas, estaban intentando relanzar un pouco a entidade, e había ese pedido unha subvención para un remolque destos que, bueno, que dan desde Protección Civil bastante equipado. Non sei se foi concedida, se non foi concedida. Chamaronme precisamente hoxe para que o día 14 vayan buscar a 15. A onde me dixeron? Día 15. Sí, pero a onde Será a Sillera, a Academia de Seguridade, supoño, non? Sí. Vale, alegrámonos que fora concedida. Vale. Bueno, que foi concedida xa hai tempo que eu lo dixera. Xa, imagino Pero que chamaron hoxe precisamente para que foran a buscar. Día 15. Bueno, porque é para seguir co equipamento da agrupación de Protección Civil. Sí. Queríamos saber como está o tema dos recibos da auga, porque sí que é certo que o atraso é enorme. Eu creo que durante, non sei se todo o 23, pero eu entendo que todo o 23 e todo o 24 non sabemos se fixeron lecturas ou non se fixeron, imaginamos que non, e que ademais agora hai preocupación, todos temos preocupación por recibos da auga. Pois se preocuparan ustedes de cobrarlo, non tiñamos ahora esta preocupación. Pois como dice usted a veces, non era da nosa competencia. E logo de quen era? Como dice usted, pero bueno, ni siquiera nos oímos dicir, quero dicir, estamos preguntando porque realmente hai preocupación. Están máis de mitad mirados e está se co tema. Están máis de mitad. E como cal é o planteamiento para emitilos? Podenos adiantar un pouco? Como planteamento para emitilos, é dicir, hai un atraso de recibos por lo menos desde o 23, vale? Sí. Entonces, como é o planteamento? Si se entendo que se te ven a estar... Pois en vez de cobrar cada 6 meses, cobrar cada 3 hasta que se recupere todo. Vale. Cada 3 trimestres, vale, trimestrales. Eso é o que falamos de iniciar, porque non vas a cobrar todo dun golpe, porque sería moito... Non, é que sería... Sí. Preguntamos no outro pleno polo tema da situación do contenedor marrón, non sei se se interesou vostede por ese tema. Sí, chamaron a unha reunión, foras tú, non? Sí, en Barreiros. Vamos quedar para facer un convenio con varios concellos, vale, e que nos expliquen a forma de instalalo. Vale. Porque se había falado inicialmente de empezar por grandes productores, e, bueno, grandes productores de residencia, colegios, ¿no? Sí. Bueno, sí, se controlamos grandes generadores e despois poder pasalo xa aos usuarios individuales. Sí. Vale. Entendo que vai ser en breve, non? Ya se falaron, sei, en que quedaron. Sí, quedamos á espera de que nos digan como facer para facer o convenio, que nos den as instruccións de como instalalo. Sí, esperamos que en breve. Claro. Porque son cantos concellos somos que estuvemos ali, ou tuvestes? 4 ou 5. Si vai ser entre 4 ou 5 concellos. Sí, porque hai algúns que xa están facendo de forma individual. Non o facedes como en comunidade. Sí, por exemplo, o Cerro está facendo eles individualmente porque teñen a recollida entre deles. E Burela tamén. Burela creo que tamén, sí.
os que teñen a recollida deles, pois creo que xa o están facendo. Nada. Vimos un pouco no Gestiona que se fixo unha contratación dun equipo de abogados, de eventos abogados, entendemos que normalmente existe un equipo de asesoramento da Diputación para eses temas legales, neste caso xa vimos que era en relación á demanda dunha traballadora, normalmente existe un equipo de Diputación. Un pouco pedir información porque se decide contratar un equipo de abogados para este tema. Pois foi a decisión que tomamos nosotros, queremos así. Vimos que inicialmente 1.500 euros de adelanto, non? Canto fixose contrato con eles, imagino que sí, non? Estamos facendo. Están facendo, pero vímoslo porque está público e aparece que hai 1.500 euros de adelanto. Está pendiente o contrato. Vale. Tamén vimos que houve unha actividade en Entroido, unha actividade en Entroido, chamamos a atención máis que Brincos, unha entidade que non a viramos nunca. Xa vimos que está na resolución que pon que é de menor precio, pero sí que nos chamou un pouco a atención porque vemos que é de Ourense. Sí, porque contactamos cos de aquí e non tiñan disponibilidade por ese día, entón houve que buscar en outro lado. E no plan Camiña Rural 2025-2026 tamén vemos que hai como un proxecto de acceso á Pena, Residoiro e Camiño da Taberna. Nos podría explicar un pouco en que consiste? Ni idea. Os proxectos hai feitos para as pistas da Residoiro. É no plan Camiña Rural 2025-2026. Sí, meteuse o trozo desde a Rexedoira, o trozo aquele que está tan malo da Ruta dos Pozos. Desde a Rexedoira, que atravesa o río. O da Baixa. Sí, que está intransitable. Vale, sí. Incluso nos deron permiso para tirar o muro e ensanchar. Meteuse ese. Faise desde arriba da Rexedoira hasta cruzar o río e hasta chegar Aquela con costra que vai por ali abaixo. Sí. Ben. Pasando o río, aquel. Sí. Exactamente. E na Pena? Encontramos antes Tubas o río. No, o río se pode tocar. No. Pasas. Ai, a punta, aquilo que tira. Sí, hai unha punta. É por o lado da pensaba que era o... Sí, esta As congostra. pequenas onde pasan a bicicleta. É unha congostra que había. Sí. Porque hai unha congostra que hai un muro. Ese nomás, non? Ensanchado. Ese o da Pena, o camiño que une a Pena coa carretera de... Sí. Abaixo da casa onde vive Ana Seixas. Hai un camiño á esquerda que van salir mismo ás casas de Mario Bolicho. Sí, ali a capilla, a capilla de... Ese camiño tamén tan intransitable tamén, se meteu ese. O Camiño da Caverna tamén. O Camiño da Taberna, que non é? O Camiño da Caverna? Ese non era o que fixo de Santo Domingo. Non, o Santo Domingo é outro. A Caverna non sei. Eu creo que le chaman así. Cal é o da Caverna? Iso non sei. Poñía Camiño da Taberna. Pon así. Camiño da Taberna. Da Taberna, pero da Taberna de Vila Capa. Dice da Taberna. Sí, Son Camiño da Taberna. Sí. É o camiño que colle ali por entre as casas, que hai un trozo alquitranado, e despois está o resto que está en Zahorra, que está con non se anda. Onde tiña a casa onde vivía o... O que vai ao Santo Domingo. Sí. Ben. Sí, son eses tres. E, en relación... Eu pensei que dicía a taberna, como hai un sitio que se chama a taberna. O mellor, eu dixen a taberna, pero o mellor vocalicei mal. E, respecto ao anuncio que vimos publicitado nos periódicos sobre a apertura dun centro socio de atención ginecológica nas instalacións que estaban reservadas para o centro de día, un pouco quería que nos explicara e, eu parto da base polo que explicou que eso non vai ser un centro de día. Non. De momento, claramente. En primer lugar, porque se a gestión a vai facer Cruz Roja e 3 días á semana, o centro de día non é un sitio, recordo unha vez que falamos que alguén dixo un centro de día é un sitio onde para xogar a baraxa, non, realmente non, é un centro social, un centro para reunirse, un centro de día ten unha atención moito máis integral ás persoas que son dependentes ou que están en situación de poder serlo. Entonces, queríamos preguntar por a situación do centro de día. Usted además sabe que no seu momento lle pedimos que nos acompañara, que nos gestionara unha reunión coa conselleira de Política Social. Nesto houve as eleccións autonómicas, dixeron vamos a esperar a ver que pasa e despois xa vimos que non pasou nada. Pero nosotros insistimos no tema do centro de día e queríamos ver cal é a súa intención, o seu proxecto, porque nós vamos a apoiar calquera iniciativa para abrir un centro de día municipal.
sabemos que é difícil e costoso. O centro de día, a contestación que me deron é que xa o local é moi pequeno para iso e que non é rentable o centro de día. O centro de día hai que cobrarlle aos usuarios. Sabemos. Isto é gratis. O usuario non ten que pagar nada. Como non se deu aberto agora neste mes, pois en vez de ser 3 días á semana, pois xa vai ser todos os días. A partir de maio vai ser todos os días, me parece. Sí, a partir de maio. Entendo que vai ser coa... E as actividades, pois, Lorena sabe máis de que actividades son as que se van desarrollar aí, se non o podes explicar. Vai haber diferentes talleres, dependendo do mes irán cambiando, pero haberá talleres de estimulación cognitiva, de psicomotricidade, de novas tecnologías, haberá asambleas tamén cos participantes, e logo tamén como asambleas xerais, charlas que poidan asistir máis xente. Iso en principio vai ser 3 días, de luns, mércores e venres, de 10 a 1, e a partir de maio en principio xa todos os días. O que nos dá a impresión é que vai ser pasar de ser as actividades que había de maiores e de adultos que se estaban facendo, van pasar a ser gestionadas a través da Cruz Vermella, que non temos nada en contra de que se gestione ou non, é unha entidade coa que eu ademais traballo habitualmente e teño boa relación e boa referencia, pero bueno, non é o que buscamos o centro de día. Un centro de día non temos, aquí temos un secretario que hai un centro de día intentando abrir no Vicedo desde fai moito tempo, que está pendiente de licitación, e ele nos poderá decir que, non sei, creo que non está todavía aberto ni licitado, non sei se non lo pode decir o secretario, no Vicedo. Sí, está sen licitado. Está? Está sen licitado. Claro, é dicir, porque evidentemente, digo porque para nós é o ideal abrir un centro de día, pero tamén sabemos das dificultades, e o dixemos sempre, porque en épocas electorales todo o mundo fai moita demagogia sobre o tema dos centros de día, e eu dixeno sempre, e saben, todos os que coincidiron comigo saben que dixen que era moi difícil, que era un tema para un concello con este será costoso, pero que é algo que non debemos perder ese norte de intentar abrilo, porque un centro de día é para dar unha atención durante todo o día integral e de atención en todas as esferas, que non quito o beneficio do que se vai facer, que non deixa de ser trasladar as actividades de adultos a daros pola Cruz Roja nese local e que sea un sitio de reunión, co que nós por lo menos non temos nada en contra, pero non debemos perder a vista sobre o centro de día. E de feito, as persoas que teñen familiares en centros de día, que se están levando a Burela, a Foz, etc., a Lorenzana, saben perfectamente o que é. Entón, bueno, seguimos insistindo, vamos a seguir insistindo e peleando para eso. Incluso, fíxese, o abeiro deste tema, deste legado, desta herencia que acepta o Concello de Valadouro da familia Fernández Sampaio, pois eu pensei, bueno, pois ao mellor, ainda que non é o sitio, non me gustaría que fora ese sitio, máis que nada por como o local, pero hasta pensei, bueno, pois a mellor a ubicación ou o uso, que era a seguinte pregunta que lle queren dar a ese baixo, pois podría ser o centro de día, ainda que para mí non sería o ideal, non? Pero bueno, nós vamos a seguir peleando e estamos a que se intente sacar adiante, non obviando que é dificultoso e que o Concello como Valadouro pequeno, como vostede ben dixo e que preguntou e que supoño veo que tuvo reunións co director xeral e co director do consorcio, que é o director xeral como Antonio Acevedo, pois que realmente é dificultoso para un concello pequeno. Poño o exemplo do Concello de Vicedo, que leva tempo con el aberto e unha vez falando co seu alcalde, pois dixo que tiña moitas dificultades para poder abrilo e o que implicaba, vale? Pero bueno, nós vamos a seguir loitando por eso e tennos ao seu lado para o apoio de loitar por un centro de día. Pues moitas gracias. E agora fai a seguinte pregunta, en respecto ao legado e a esta herencia que se acepta a familia Fernández Sampaio, pensaron xa en algún uso? Pois ainda non fomos firmar, por tanto máis pensar se vamos facer, non sei, non teño ni idea. Eu fai uns días que me deron as últimas voluntades e o testamento, pero ainda non fui nin a notaría, nin fui a nada, ou sei aquí. Pero como foi ao pleno, nós estamos nos plenos ordinarios, son os momentos en que a oposición plantea as súas dudas. E se nos gusta, pois cando éramos outra xente estaba na oposición tamén estaba tempo, mas... Si, un día decidimos facer algo, non se preocupe que o traeremos ao pleno, pero en principio, pois, nin o pensamos. Bien, nada máis. Por parte do BNG... Sí, bueno, algo temos aí, sí. Temos preguntarles sobre o escrito aquele que se lle mandar a Consellería de Educación para a reposición das vallas ali do colexio, se contestaron algo.
No. Nada, non se sabe nada aí. As obras de reparación van despacio. Tamén tiña para preguntarlle se levámonos aí nun pleno de hai un mes do anterior, creo que foi no anterior ordinario, levamos para gratificar as horas que fixeron demais aí certos traballadores do Concello que traballaron moitas horas cando había aquele inusual número de baixas. Non sei, usted quedou en gratificar, non sei se lle gratificou. No. Non ainda, non? Usted pagar a quen traballa non lle vai moi ben, por o que parece. Algo máis? Non, sí, teño máis, sí. Non sei como está o do punto limpo. Está onde está. Porque o punto do limpo, houve unhas queixas de que non estaba funcionando correctamente. Non sei se... É a primeira noticia que hai, o punto limpo sigue estando onde estaba. Sí, Non recibí queixa ninguna, non sei se alguén, se usted a recibeu. E a recollida, dícenme aquí o compañeiro, o que máis falla é o tema da recollida de anseres, de muebles, que non se estaban recollendo. Para levar para o punto limpo, claro. Se lles deran ustedes as vacacións á xente no seu tempo, non estaban as vacacións e podían ustedes todo recollido. É culpa nosa. Claro. Tiñando sin dar vacacións. Están acabando. O señor aquí teñen as que coller. Entonces hai cousas bastante máis importantes. Esa tamén é, vaise cando se pode. E ahora mesmo, pois, só hai unha persona solamente co carné de camión para poder facelo e faise cando se pode. Volvo co tema de pagar a factura aquela de excavacións cortiñas, porque díceme aí o señor secretario que fai falla unha memoria, usted tamén, non sei, tamén me gustaría ver a memoria que se fixo para botar aí as cubas de hormigón que se botaron na casa cuartel da Guardia Civil, porque ese tamén tuvo un coste, tamén terá que haber unha, a ver se para o próximo pleno me trae a memoria do que se gastou aí no que é de outra administración que tampouco non é do Concello. Sabe que me dixo... Para o próximo pleno me traer a memoria. Sabe que me dixo... É o proxecto. Sabe que me dixo a súa delegada do goberno? Que ustedes pidieron que fora. Sí. Sí. Pues unha das cousas que me dixo é, hombre, como esta xente non se acordou antes de vir xunto de min. Te preocupas agora se hai memoria pa aí. Mire, a factura dese señor con Edmundo xa houbera unha reunión. Algo máis? Sí, pero usted, o tema da memoria da memoria, máis do proxecto para amañar o camiño, quería que me enseñaran tamén a memoria do proxecto para amañar aí nos cubos de hormigón que se gastaron aí a memoria do proxecto. No cuartel fixo o personal do sí, o hormigón tamén o fixo o hormigón que trouxeron os camións da planta de hormigón tamén o fixo o Concello. O hormigón era moi bon, que quedou moi ben. Algo máis? Este é patético. Ten alguna pregunta máis para facer? Non, agora non... Non, xa non teño máis por hoxe. María José? Teño unha, perdón. Temos... Como está a cesión dos terrenos esos municipales a vivenda para que fixeran... Tuvo algunha reunión cos de vivenda ou algo que dixo que iba a ter unha reunión cos de vivenda para facer viviendas sociales aí no terreno nos solares que ten o Concello? Pois estuve en reunión con constructores e máis estuve en reunión con vivenda e con vivenda temos o aparejador e un servidor o día 7, non, 13 me parece, non? 14. Algo máis? Non teño máis. Non te rías. Non, perdón, que non. Nada.
Eu simplemente quería dicir que pareceme moi ben que esas instalacións que nunca valirían para centro de día e que foron vendidas como un centro de día, que eso foi o triste, porque cando eu intentei facer un centro de día xa se me dixeron que como mínimo necesitaríamos 400 metros cuadrados en planta, e aí empeñáronse en vendernos que aquel baixo era un centro de día. Eu nunca fui, neste momento non era concelleira de Asuntos Sociales, nin estaba coas normativas actuales. Desde logo, no momento en que eu fui concelleira, necesitábanse 400 metros cuadrados. Polo consiguiente, é lóxico que agora nos digan que non temos as instalacións adecuadas, porque aquel baixo non cumple o formato para ser un centro de día. Se realmente se conseguiu que Cruz Roja realice algo e se utilice ese baixo, xa é un logro, porque ahora mesmo tiñamos un baixo que habilitábamos moi ben, moi tal, para non se sabía que. Desde logo, para centro de día non foi nunca habilitado porque non podía ser utilizado como centro de día. Entonces, desde logo, se usted consigue en algún momento por calquer lado e necesita apoio para ter un centro de día, eu sempre dixen que era o mellor que podía suceder lle Valadouro, entre Valadouro e Alfoz, que deberíamos repartir os servicios entre Valadouro e Alfoz, porque o que é moi triste é que haxa aquí un servicio, en Alfoz o mismo servicio, guardería Valadouro, guardería Alfoz, piscina Valadouro, piscina Alfoz. Entonces creo que debemos de deixar de pensar en que somos o ombligo do mundo, entre os dous concellos facer algo en conxunto, que é o que deberíamos pensar desde sempre. Pero bueno, eu isto xa cando foi o das guarderías xa tuveron un encontronazo co alcalde de Alfoz no seu momento, que lle fun pedir que por favor non utilizase o colexio de Bacoi ou de Carballido para facer isto, que utilizou o de Carballido, e que deixase a guardería aquí e que ali utilizase aqueles baixos e aquelas instalacións para un centro de día, e dixome que non era o meu concello que me metese no que me correspondía. Entón eu creo que iso é o que debemos pensar, e desde logo non vender que podemos facer un centro de día nun baixo que nunca no seu momento non ten as condicións nin a superficie adecuada nin as condicións adecuadas para serlo. Entonces, desde logo que, como dicen os compañeiros, terá todo o meu apoio, pero eu creo que deberíamos contar un pouco tamén con Alfoz e facelo en conxunto e pedir a subvención en conxunto. O local, eu teño que dicir que está, dentro do que é, moi ben preparado. Pois o local ten... Perdón, a mí o que me dixeron foi exactamente igual, que non reunía as condicións, nin tiña os metros cuadrados que se pedían para o centro de día. A inspección... Eso por un lado. E por outro lado, claro, no centro de día unha persona, pois, ten que pagar sobre 1.000 euros ou de aí para arriba. Bueno, a ver, eso é un centro de día privado, habería que ver a fórmula, habería que ver as lideranzas vinculadas, bueno, eso é a lei de dependencia e a prestación de servicios e de recursos establece unha fórmula, vale, que habría que habilitalo. Hai outros sitios que tamén teñen unha forma de prestar o servicio como se fora unha entidade privada. É dicir, pois, poñolle o exemplo, pois a residencia de San Cipriano, ¿no? Que é municipal, pero fai a gestión a través da entidade privada e, bueno, pues ten uns precios a máis asequibles que outros lados, pero bueno, esos son cousas técnicas. No expediente do centro de día, a mí me gustaría un centro de día grande, iluminado, con jardín, con moitos espacios. Eu creo que nesos estou de acordo con usted. Igual que o tema de Alfoz, o tema de compartir cousas con Alfoz, sempre estuve de acordo. Pero temos que estar de acordo todos, e teñen que estar de acordo os dous concellos, e cada un que a ver se facía a piscina máis grande, e fixémolo todos de todos os colores, ademais. Pero o que si lle digo que no expediente do centro de día, eu que vi, me tocou solo, bueno, pues como usted sabe, lle pedín esa entrevista coa conselleira, lle pedimos os dous, sí que hai unha inspección de centros, e sí que hai feito unha inspección dos servicios de inspección da Xunta de Galicia. Por lo tanto, en algún momento deron o visto bom. E iso está no expediente, o expediente está aí, A inspección de centros da Xunta de Galicia veu aquí, e veu os vistos vos, porque ademais hai actas de inspección, dentro dese... Está claro, hai unha acepta con toda esa documentación, e se non, que a miren. E entendo que o señor Lamela seguramente o mirou. Hai unhas actas de inspección de centros da Xunta de Galicia, que quen ten que dar o visto bon? Tú non abres algo se a Xunta non xo permite. Tiene a palabra María José.
José. Perdón. Ahora mesmo a Xunta non o permite. O sea que Pero aí da inspección. na miña época de concelleira xa me dixeron Pois que no non. medio da súa época de concelleira, sendo concelleira financiada, hai actas de inspección de centros e tal. E Bueno, desde logo no meu momento xa me dixeran que non. O sea que necesitábamos como mínimo 400 metros cuadrados en planta. O sea, era así. Isto non o cumple. Por lo consiguiente, era inviable que fora centro de día. Nada, varias gracias e nada máis. Muy bien, pois se levanta a sesión.